Ben, moitas grazas, boa tarde, boa tardiña xa. Quero tamén comezar cun agradecemento á Real Academia Galega, en particular ás organizadoras deste simposio, por convidarme a formar parte desta mesa, tamén a Marga Romero pola súa xenerosísima presentación. A data escollida pola Real Academia Galega para a celebración do simposio que anualmente ven dedicando ás figuras homenaxeadas poucos meses antes de rematar o ano, transcorridas xa as celebracións institucionais e publicadas agás algunha excepción todas as obras de ou sobre as autoras, sitúanos nunha posición de certo privilexio para facer valoracións primeiras sobre as letras galegas en cuestión. Para encabezar a miña comunicación, na que quixen situarme precisamente nestas coordenadas temporais e facer unha sorte de balance, de inventario de tarefas pendentes, tomei emprestado o comezo do que sen dúbida é un dos textos en prosa máis coñecidos de Luisa Villalta, a columna Para que serven os libros, aparecida en A Nosa Terra en 2003, recollida posteriormente en Libro das Columnas. Na incisiva afirmación que abre o artigo, tense visto non só unha reflexión sobre a propia celebración e a súa incidencia na sociedade, senón tamén unha advertencia que, lida desde hoxe, pode resultar visionaria. E cito: xa está, xa pasou o día. Antón Avilés de Taramanco xa ten a merecida restitución do seu nome, reincorporado por vía da súa propia obra aos fundamentos máis sólidos do noso progreso como pobo. Xa se enteirou todo o mundo. Quen nada disto sabían e quen sabendo temían, porque é condición dos febles temer mesmo a forza que os ven axudar. A alusión á merecida restitución do seu nome, que viña a reparar o descoñecemento de quen nada disto sabían, e o silenciamento de quen sabendo temían, reforza un marco de lectura no que o paralelismo entre as figuras homenaxeadas en 2003 e 2024 resulta evidente. Así se percibe na reivindicación da obra do poeta nollés, cuxos libros se resisten a quedaren, cito, definitivamente pechados, clasificados, bendecidos co marchamo institucional de benfeitores da patria, porque a súa memoria está viva e moitos de nós aínda temos na retina o braceo indócil das súas palabras, que digo, do vento tan arrosador como xeneroso que era a súa idea de patria. Fin da cita. Deixando a un lado similitudes e intuicións, interésame retomar, para a cuestión que nos ocupa, a afirmación tallante coa que comeza o artigo, xa pasou o día, que remite ao coñecido refrán, pasou o día, pasou a romaría. Tales palabras convidan a pensar sobre o sentido da celebración das letras e sobre a súa repercusión nos procesos de restauración, difusión, estudo e canonización da figura homenaxeada. Neste sentido, o texto de Luisa Villalta anticipa, e de novo a visión, un debate que se viña producindo desde hai un tempo sobre en que medida o interese pola escritora que se lle dedica ao Día das Letras non converte as homenaxeadas en flores dun día, vítimas do esquecemento. Un esquecemento que, por certo, no caso de Avilés de Taramancos, foi denunciado en máis dunha ocasión, entre outros polo seu estudoso Martín Veiga. Pretendo, polo tanto, compartir neste foro dúas preocupacións, unha que teño de vello e que se reaviva co rescoldo das palabras de Luisa, sobre os modelos de celebración da efeméride das letras, no referido sobre todo ao ámbito editorial. E a outra sobre como pensar que tarefas quedan pendentes, que folla de ruta é preciso seguir, Luisa Villalta despois das letras de 2024. Estou a facer esta reflexión, ademais, nas portas dun ano no que o xeto da homenaxe, o cancioneiro popular galego, xera, pola súa natureza, unhas expectativas insólitas. Para facer unha valoración por forza incompleta sobre o ano de Luisa Villalta,
remontareime á motivación e obxectivos que se sinalan na nota de prensa emitida pola Academia para anunciar tal escolla. E cito: "O 17 de maio será unha ocasión excepcional para reivindicala en toda a súa amplitude, como a intelectual que foi. A autora coruñesa foi unha escritora para facernos pensar o mundo contemporáneo a través dunha obra marcada polo pensamento apaixonado, a procura do rigor e tamén a exploración estilística. Todos estes perfís serán motivo de atención o ano que ven arredor dunha celebración que permitirá actualizar e ler a súa figura á luz de novos marcos de análise e tamén o abrigo dos afectos que a súa personalidade segue a xerar." E finaliza a cita. Os obxectivos establecidos pola Academia poden resumirse, polo tanto, na reivindicación da súa figura en toda a súa amplitude e o recoñecemento da súa condición de intelectual. 2, no coñecemento da súa obra, o que implica a súa reedición. E 3, na lectura á luz de novos marcos de análise, o estudo e a investigación da súa obra. Creo necesario indicar a seguir unha serie de factores que condicionan o que vou chamar a literatura das letras: edicións, antoloxías, biografías, estudos, adaptacións. Algúns deles son de carácter xeral, derivan da propia natureza da celebración e afectan cada ano, en maior ou menor medida, a produción de materiais. Por un lado, as carencias estruturais do propio sistema editorial, especialmente débil en xéneros como o teatro ou o ensaio, o que provoca a descatalogación de moitos títulos e, polo tanto, a súa exclusión como obras vivas. Por outro, os condicionantes derivados do exixente calendario das letras por todas coñecido. A premura na edición, que non permite nunha boa parte dos casos a reflexión de vida, o compromiso adquirido por persoas e institucións de escribiren sobre unha autora, o que leva a planificacións de urxencia e frecuentes solapamentos, a dificultade que en algúns casos presenta o acceso aos materiais e unha simultaneidade nos procesos de investigación e escritura que non permite, en definitiva, o necesario diálogo entre as diferentes publicacións. A estes factores deben engadirse outros que afectaron de maneira particular as letras de Luisa Villalta. E enumero de novo. Por un lado, a dispersión e descatalogación da súa obra, derivada, en boa medida, dunhas escollas editoriais particulares. Pensemos nas dos desaparecidos cadernos da Escola Dramática Galega ou A Nosa Terra. Por outra, algunhas dificultades no acceso ao fondo documental. E a demora no proceso de edición, que supuxo que a autora obxecto de homenaxe non sempre pudese ser estudada en toda a súa amplitude e, sobre todo, que non pudese ser lida en toda a súa totalidade. O último dos aspectos sinalados é especialmente importante dado o esquecemento que a autora viña experimentando tanto no ámbito da investigación como no do ensino. Nas páxinas que introducen o libro que se citou aquí, Escribir para quen, relecturas posíveis de Luisa Villalta, coordinado por Monse Penapresas e máis por min, deixábamos constancia desta circunstancia anómala ao nos referir á literatura de Luisa Villalta como, cito, unha obra que, en boa medida, segue agardando parcialmente a ser editada, cando menos no mes de marzo en que mandamos ao prelo este volume. Tamén Dolores Vilavedra, nun capítulo do mesmo libro, consideraba que, cito, para termos unha visión completa da Luisa Villalta narradora, compre atendermos a dúcia aproximada de relatos que deixou espallados en revistas e publicacións colectivas de diversa índole e que, na miña opinión, están a demandar unha edición nun volume conxunto que nos permita lelos e estudalos como corpus. Fin da cita. O atraso no ritmo de edición, se comparamos co que ven sendo habitual no calendario das letras de anteriores anos, non só supuxo atrancos no estudo da obra da escritora, senón que, lonxe de permitir que fose lida en toda a súa amplitude, profundou nas inercias da súa recepción. E así, sintetizo, no referido á poesía, a
A publicación de Pensar é escuro, en 2003, pola editorial Galaxia, e da antoloxía Si vou eu formando parte, en 2024, por Chanda Pólvora, que incluían ademais os únicos estudos de conxunto sobre a escritora feitos até o momento, afianzaron a tendencia a sobredimensionar e mesmo reducir a figura de Luisa Villalta á condición de poeta. A coidada publicación do calendario As horas ingrávidas polo Centro Ramón Piñeiro tivo unha trascendencia considerablemente menor debido á súa distribución restringida e abriu, iso sí, as portas a un interesante debate sobre a publicación con carácter póstumo de textos inéditos. A demora na reedición de Papagayo, que fora publicado en 2006 por Laio Bento e que estaba descatalogado desde había anos, privou de coñecemento de dúas facetas da poesía de Luisa Villalta: a interartística, os diálogos coas fotografías de Maribel Longueira, e a social, a transformación da cidade, a especulación urbanística, a marxinalidade, a prostitución. A este corpus habería que engadir os haikus compilados na recente Formas breves de pensamento, por Luciano Rodríguez, e queda ademais por coñecer a poesía inédita e dispersa que da man de Pilar Pallarés e Miguel Mato verá a luz tamén na editorial Galaxia. No referido á narrativa, contábamos cunha obra prácticamente inaccesível da que foron reeditados 3 títulos: Silencio ensaiamos, Teoría de xogos e As chaves do tempo, no volume Narrativa reunida, aparecido no mes de marzo de 2024. As chaves do tempo fora reeditado tamén por Cuarto de Inverno. O anunciado volume Narrativa inédita e dispersa, que publicará Editorial Galaxia nunha edición de Daniel Chapela, completará, tal vez, o corpus na liña demandada por Dolores Vilavedra. Por último, no referido á publicación de teatro, a obra viuse afectada pola debilidade do sistema editorial a que antes facía referencia. Male o seu valor a distribución de Sinfonía de Escenas, obra dramática completa de Luisa Villalta, que publicara en 2018 con edicións e notas de Alexandrina Fernández Otero e Lino Braxe, foi reducida e limitou a lectura do seu corpus teatral até a aparición do Teatro Completo de Luisa Villalta, en edición de Enrique Rabuñal, en xullo de 2024. No referido ensaio Xornalismo literario e outras prosas de non ficción, compre ter en conta, primeiro, a importancia simbólica desta faceta para afianzar o modelo de muller pensadora e intelectual de Luisa Villalta. A publicación da súa prosa non ficcional reforza tamén a singularidade da autora, dada a escaseza de mulleres ensaístas no seu momento. Dentro deste corpus, a miúdo etiquetado baixo a denominación ensaio, cumpriría diferenciar entre o ensaio propiamente dito, como xénero en prosa, con vocación de estilo, e outras modalidades como o xornalismo literario, o aforismo, a columna de opinión ou a divulgación. Dentro da primeira tipoloxía estarían os dous ensaios aquí xa mencionados, o sobre Don Hamlet de Cunqueiro e o outro lado da música, a poesía, que foron reeditados en 2004 e 2021 respectivamente. A editorial Galaxia sacou hai pouco do prelo Formas breves de pensamento, en edición de Luciano Rodríguez, unha nova incursión na sempre controvertida publicación de inéditos, neste caso apuntamentos e reflexións que ensanchan e diversifican o corpus da autora. Fundamental resultou para coñecemento doutra faceta da prosa de non ficción a reedición do mencionado Libro das Columnas, que recollía os artigos de prensa aparecidos entre 2002 e 2004 en A Nosa Terra. A recuperación deste volume, que nos achegou unha Luisa Villalta en permanente diálogo cos temas da contemporaneidade, evidenciou tamén a necesidade de recuperar moitos outros textos dispersos, tanto en revistas como en volumes colectivos, dunha autora que sempre se amosou disposta a achegar a súa palabra como analista, divulgadora, crítica a causas diversas. Todos estes textos, entre os que figuran os coñecidos Muller si pero, Por que os homes non nos len, e tamén moitos outros de difícil acceso,
son, non obstante, imprescindibles para un coñecemento da escritora en toda a súa totalidade. Retomando a pregunta de como pensar a partir de agora, cando queda pouco para que pase o día, a figura de Luisa Villalta, e como facer fronte ao esquecemento, exporei brevemente unhas ideas. Unha, pensala, isto é, tela presente, incorporala aos currículos e as antoloxías, lela e establecer diálogos desde o presente coa súa obra, mediar, se for necesario, naqueles textos que así o demandan, para afastar de Luisa Villalta a presuposición dun hermetismo ao que máis dunha ocasión se ten asociado. 2. Situalas nos diferentes modelos estéticos que se desenvolveron na literatura galega a partir dos 80. E non estou a pensar únicamente na cuestión xeracional, cuxa aplicación ao pé da letra, non tantos modelos en sí, ten deixado tantas zonas de sombra, senón tamén noutras se cadra máis produtivas, tematolóxicas, de xénero. 3. Combater inercias que condicionaron ou poidan condicionar a súa lectura, e penso especialmente en dúas. O peso do biografismo, unha sombra que paira sobre numerosas figuras femininas e ou contemporáneas, e pregúntome, é o ano das letras o momento máis acaído para facer unha biografía que non sexa de emerxencia de figuras tan próximas no tempo como, por exemplo, Luisa Villalta, Xela Arias ou Lois Pereiro? E, en relación coas voces mencionadas, a iconización e a obxectualización, e remítome aquí a un traballo recente da miña compañeira de mesa, Resina Rodríguez Vega, que foi mencionado. Neste senso, semella necesario e urxente deslindar figuras mencionadas, Xela Arias e Lois Pereiro, da figura de Luisa Villalta, para evitar generalizacións e falsos paralelismos. 4. Recollendo as palabras da mentada nota de prensa da Academia, actualizar e ler a súa figura á luz de novos marcos teóricos, é necesario encher o baleiro existente nos estudos historiográficos, na crítica, na investigación, máis alá da literatura das letras, e fomentar estudos desde paradigmas como a interartisticidade, o xénero, a poesía e o pensamento, por mencionar tan só algúns exemplos. 5. Pensar, como suxería a Academia, Luisa Villalta na súa totalidade, na macrotextualidade, a súa obra como un todo planificado, interconectado e esmeradamente planificado. E 6. Non esquecer un dos piares fundamentais que sosteñen a súa obra, como é o compromiso. O compromiso que a levou a entrar en diálogo cos debates da actualidade, a especulación urbanística, a prostitución, a guerra, a situación da lingua, e tamén a experimentar con todos os xéneros literarios, mesmo cos que naquela altura eran menos transitados por voces femininas. Estas maneiras de pensar, de aquí en diante, Luisa Villalta, non só demandan, como xa dixen, un coñecemento da totalidade da súa obra, senón tamén o pouso dunha literatura e uns materiais necesariamente de emerxencia, como son os das letras, e, se cadra, tamén un pouco de distancia temporal para gañarmos perspectiva. E, entrementres, seguirmos mantendo vivo o braceo indócil das súas palabras, que digo, do vento tan arrasador como xeneroso que era a súa idea de patria, por volver lembrar as palabras que a propia Luisa escribiu a propósito de Avilés de Taramancos no artigo co que comecei a miña intervención. Moitas grazas.